Ola, amigos de Sendado Moucho. Aquí nesta andadura, nesta preparación para as fragas e os corgos de Górgua, pasamos a carón dos ríos de varios regatos que baixan con moi pouca auga agora no verán, pero que deixan entrever, que deixan observar toda esta arboleda, todo este conxunto, este arboreto encaixado aquí por onde baixan os regatos de árbores autóctonas. Se nos vamos un pouquiño máis aló, sabemos que a silvicultura é pois a que se soe dar neste país. Desgraciadamente, monotemática, por así decirlo, de piñeiros, de Pinus pinaster, e concretamente as fragas, a arboleda autóctona queda reducida ás marxes e profundidades dos ríos e regatos aquí en Monterredondo, no municipio de Padrenda. Isto ocurre en moitísimos sitios de Galicia e gracias a eles consérvase unhas matas de árbores autóctonas que é un privilexio observar, porque moitas acadan unhas idades pois bastante elevadas, e incluso hai algúns exemplares como de sanguiño de moita edad, un sanguiño que é un arbusto con casi que porte arbórea, pero un arbusto que vai crecendo paseniñamente, e aquí os podemos ver pois dunha altura como pois se poden observar no Caurel ou en Ancares. É unha mágoa, porque isto podería ser tido en toda a comarca, en todo o redor, pero, como xa decimos, os monocultivos de plantas, de árbores que son de fora simplemente por aproveitamento de madeira ou de celulosa, non se conciben como bosque. Isto sí, isto é un bosque, o noso bosque, o bosque galego, as fragas e bosques de ribeira autóctonos.